Detrás da elevada mortandade da ameixa e do berberecho na zona de marisqueo de Carril semella haber un claro responsable, o exceso de auga doce. Iso aseguran cando menos dende a confraría carrilexa. Segundo explican dende o posito responsable o encoro de Porto de Mouros. Aseguran que en tan só unha semana a presa aliviou 11 hectómetros cúbicos de auga, un extremo que xa puxeron en coñecemento da Xunta. Enviouseñes un escrito ao qual non contestaron aínda, pero bueno, isto é algo habitual, É algo habitual na administración. Como sempre, botaránlle a culpa Augas de Galicia, o embalse de Porto de Mouros, os responsables do embalse da xestión, botaránlle a culpa ao que sea, con tal de disculpar pois a xestión do embalse. Ademais do desaugue do encoro, dende o pósito salientan que a meteoroloxía e as mareas tamén influen na salinidade das augas. Os mariscadores láianse das perdas que esta situación lles está a provocar. Agora agardan para poder facer un balance dos danos. O que está morto, e as perdas que hai xa son as que son e as que vai a haber aínda, porque isto non parou de morrer. Agora mesmo hai que esperar, hai que darlle o tempo necesario para facer as evaluacións unha vez que concluíles, unha vez que se hayan feito pois todos os controles necesarios, claro. Dende o pósito indican que pouco poden facer por salvar o marisco. Explican que o remedio sería peor que a enfermidade porque tentar rescatalo tamén suporía a súa morte. O aconsellable é non tocalos e que se produzcan as mortandades que se teñen que producir e non andar en eles porque están tan debilitados que calquer movimento neles ou sacalos da súa hábitat, pois o que vai a producir é que morran xa. A confraría contase todo con que este non sexa o peor dos episodios de baixa salinidade, xa que noutras campañas chegouse a producir a morte do 100% do produto.